Rememorando historias dos seus antigos habitantes e a continuación coa música de Budiño, o Concello da Illa de Arousa e a Deputación de Pontevedra inauguraron as Casas Modernistas da Vila, un proxecto de restauración de 3 antigas vivendas que na actualidade convértense en espazos públicos. Cada unha terá diferentes utilidades, como a sede da Asociación de Persoas Xubiladas da Illa. E que ademais agora se van a dedicar a servicios públicos para desfrute das persoas maiores, as que tanto lle debemos, e que precisan ter espacios para facer multitude de actividades. Outra das casas converterase na Escola da Música da Vila. A illa é un pobo con unha longa tradición cultural, dende logo, vinculada á música. E se fixo unha rehabilitación moi fermosa e, ademais, pois con equipamentos que van a permitir que todas as persoas da illa pois poidan seguir formándose musicalmente. A terceira das casas acollerá unha gran biblioteca. Porque as bibliotecas, igual que os centros educativos, que as universidades, son casas do coñecemento. E un pobo grande ten que ter unha biblioteca grande. E a illa é un pobo grande e agora ten unha biblioteca grande. Os numerosos espazos destas casas e o seu parque serán utilizados tamén para diferentes iniciativas e actividades. A isto hai que sumar a reforma da contorna que inclúe o auditorio e o concello, un proxecto que tivo un custo de 2,7 millóns de euros para crear un centro neurálxico na vila. Como digo, é un feito histórico porque o incremento de suelo público que se gañou con esta actuación para disfrutar os veciños e veciñas, e os que non sean veciños e veciñas tamén poden vir a visitar, para nós é importantísimo. Conseguimos acadar esa restauración de polo menos as 3 casas, porque xa o centro de interpretación xa estaba restaurado. Co auditorio e a Casa do Concello creo que queda un centro neurálxico xa para a illa, co xardín da familia que era antiguamente a familia Godai. Penso que estamos acadando eses obxectivos. Os traballos de posta en valor deste espazo aínda non remataron. Dende a illa xa traballan nun proxecto para crear unha ruta na que poñer en valor e dar a coñecer o antigo peso industrial desta zona.